O suceso producíase ao redor das 12:30 desta mañá, na estrada que une Ribeira con Aguiño, á altura do lugar da Mámoa. Por causas polo de agora descoñecidas, un dos turismos, un Ford Focus de cor vermella que conducía un veciño da localidade, de arredor duns 40 anos, colidiu frontolateralmente contra outro vehículo, un Skoda de cor branco, tamén cunha única ocupante, veciña da localidade, duns 50 anos. Recibimos un aviso do 112 indicándonos que ocorrera un accidente de tráfico á altura da Mámoa, na estrada de Ribeira a Aguiño. De inmediato nos diriximos ali ao lugar e comprobamos que efectivamente se trataba dun accidente entre dous vehículos turismo, un accidente tipo frontolateral, no cal os dous condutores, únicos ocupantes, se encontraban en ese momento atrapados en cada seu vehículo. Procedemos ao que foi a intervención da escarcelación para a retirada dos respectivos condutores e no tempo en que nós retiramos a unha primeira conductora, neste caso, o outro conductor xa saíu polos seus propios medios. Esta conductora foi evacuada polo 061 ao Hospital do Barbanza, sen en cambio o outro condutor pideu a alta voluntaria, que eu teño entendido non foi trasladado a ningún centro sanitario. Despois de inmobilizala e sacala do vehículo, foi trasladada en ambulancia do 061 ao Hospital do Barbanza, aínda que o seu estado non revestía gravidade. A consecuencia do choque, a estrada permaneceu cortada ao tráfico durante varias horas, ata a retirada dos vehículos e a limpeza de vía. Ademais do equipo de bombeiros do Parque de Ribeira, ata o lugar do accidente desprazáronse efectivos da Policía Nacional e local, así como tamén do Grupo de Emerxencias Municipal e da Garda Civil de Tráfico. Esta última procedeu á realización do correspondente atestado.